A segunda edición da Xornada de Diversidade Sensorial Xuntos Avanzamos, organizada por Xoga, terá lugar o vindeiro día 15 no Pazo da Cultura de Pontevedra. A cita é unha das actividades organizadas con motivo do Día Internacional da Discapacidade, que se celebrou onte. Son unhas xornadas que, que xa como dixen antes, que son as segundas, non? Demostran que, que as entidades que traballan coa diversidade sensorial, en este caso, e a discapacidade en xeral, pois que están a facer, eu creo que dende fai uns anos, unha labor de divulgación moi interesante, sobre todo para abrir ao gran público pois todas aquelas cuestións que eles consideran que deben sair á rúa dunha vez por todas, non? Sobre todo no noso caso, que é a diversidade sensorial, que é unha gran desconocida e invisible, non? Invisible porque, aquí estamos falando de máis de 15.000 persoas na provincia de Pontevedra que teñen diversidade sensorial, é moita xente, das cales moitas se esconden. O obxectivo da xornada é dar a coñecer, sensibilizar e unir forzas e puntos de vista que melloren o entorno social das persoas con diversidade sensorial. Hai un mito, un tabú de que non ter esa pérdida auditiva ou esa sordeira é limitante en moitos sentidos, non? E con estas xornadas o que queremos demostrar é que non é limitante, é unha discapacidade máis, temos unha pérdida máis, pero somos persoas como ayer, non? Se decía, todos somos iguais, pero todos somos diferentes, queremos unha sociedade inclusiva. Participarán unha decena de profesionais do ámbito educativo, sanitario e asistencial que abordarán a realidade das persoas con diversidade sensorial dende un enfoque positivo, atendendo os diferentes eidos da vida e ca mirada posta na construción dunha sociedade máis inclusiva para todas as persoas, con independencia das capacidades de cada quen. Dar acollida tamén a todos os profesionais familiares e que neso xeneren outras demandas que pode haber, outras necesidades que a entidade maior non poda detectar e pola que tamén podamos traballar, e un pouco que a sociedade vexa que realmente somos persoas normais con unhas mermas, pero que somos igual que os demais, con un simple recurso como pode ser o bucle ou o intérprete, pois podemos participar na sociedade con normalidade, non? Na xornada farase fincapé na falta de regulamento da Lei 27/2007, pola que se recoñecen as linguas de signos españolas como linguas oficiais e que regula os medios de apoio á comunicación oral das persoas sordas, sordocegas ou con discapacidade auditiva, e que despois de máis de 10 anos da súa aprobación segue sen aplicarse. Este ano se quiso facer un énfasis en educación porque, como sabemos, está aprobada a Lei da Lingua de Signos desde o ano 2007, xa cumplirá 11 anos, unha cosa é aprobada a lei que agradecemos moitísimo, as cousas como son, pero non está normativizada todavía, require que con esa normatización os recursos é obrigado por lei ter todo, o intérprete, o bucle, todo, formación en lingua de signos, pero non está normativizada para que chegue xa aos usuarios. Os usuarios non poden estar esperando 10, 20, 30 anos a que iso chegue. Intérpretes, guía-intérpretes, mediadores sociais, logopedas, psicólogos, audiólogos, alumnos universitarios sordos ou mestres darán conta da realidade diaria deste colectivo que aspira a vivir nun entorno accesible e inclusivo.